lejos de perder, por José me voy a correr, sentido me acompañará. Una parte para mi madre. En la libertad de abreado melódico elemento, baila risa o lamento, yo te rompo soñador. Lo que José me ha mutilado, ignora que lo me usé, por el que me aferraré. Primero, por resortes, los centros de orientación familiar impiden que se garantice la formación integral. Que se garantice una atención integral de calidad para las mujeres en la área sanitaria sur. Segundo, o derecho a decidir sobre las distintas opciones reproductivas. As mulleres debemos ter garantido o acceso aos métodos anticonceptivos, aos servizos de interrupción voluntaria do embarazo, a información e atención sanitaria durante a gestación, parto e puerperio. Mais o certo é que se nos impide ser nais as mulleres soas, ou aquelas en parella masculina, perdón. E non hai investimentos suficientes en servizos sociais, escolas, vivenda, comedores, salarios e horarios que permitan a crianza, que garantan que as nais e os pais teñan a posibilidade de facer compatible a corresponsabilidade dos coidados. Terceiro, o dereito a dispor dunha educación sexual de calidade, libre de estereotipos e prexuizos morais, ideolóxicos ou religiosos, que favoreza unha vivenda positiva e saudable da sexualidade, e que lexitime os diferentes tipos de relacións, de orientacións e de identidades sexuais. Non se garante, porque a política educativa do goberno do PP fomenta unha educación afectiva e sexual baseada na ideoloxía da Iglesia Católica, e mesmo subvenciona os colexos do Opus Dei, que segregan as nenas e aos nenos. Cuarto, o dereito á liberdade e integridade corporal segue pendente. Denunciamos que os dispositivos públicos especializados de atención integral a mulleres en situación de violencia, as axudas económicas e sociais e o desenvolvemento da actual lei sobre a violencia de xénero son claramente insuficientes e están a ser aínda máis minguados pola administración, atentando así contra este dereito fundamental. Non podemos esquecer hoxe que neste ano en Galiza xa foron asesinadas 5 mulleres pola violencia machista, e 2 delas meninas. E por último, lembremos o motivo da concentración de hoxe. Hoxe é o 28 de setembro, e conmemórase o Día de Acción Global por un Aborto Legal, seguro e gratuito. Unha data na que as mulleres de todos os países do mundo saímos á rúa para exixir o dereito a decidir por nós mesmas. Porque a maternidade non é unha briga, senón unha opción. As mulleres temos dereito ao aborto libre, sen máis causa que a vontade da muller, e dentro da sanidade pública. A participación cidadá é un garante para atingir e conservar os dereitos sexuais e reproductivos, e as liberdades, nunha sociedade democrática. Grazas á movilización social, á presión do feminismo, fomos quen de conseguir unha retirada da reforma da lei do aborto e mesmo a dimisión do ministro que a promoveu. Unha vitoria acadada por todas as mulleres, que non rematará até acadar a protección dos nosos dereitos sexuais e reproductivos. Seguiremos presionando ao goberno para que retire o recurso de constitucionalidade da actual lei de prazos, para que derogue esta absurda lei que impide decidir as mozas, e demandando un marco legal moito máis amplo, que garanta a liberdade das mulleres. Nos parimos, nos decidimos, nos parimos, nos decidimos. Nos permitir que nos poñan a parir, o mimos permitir que nos poñan a parir. Somos mulleres, non incubadoras. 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 Parir non é da vosa competencia. Parir non é da vosa competencia. Parir non é da vosa competencia. Parir non.
mulleres parimos, mulleres decidimos, las mulleres parimos, las mulleres decidimos. Dan, gracias a todas y a todos por haber asistido a esta convocatoria de la Plataforma Galega por el Derecho a Aborto. En Vigo, sabéis que se está a celebrar en varios puntos de toda Galiza, en varios puntos también del Estado. Sabemos que esta lucha va a continuar porque las mujeres y el feminismo y todas esas organizaciones que forman parte de la Plataforma Galega por el Derecho a Aborto no va a permitir que se haga esta reforma que ainda recorta más o a ley de aborto que xa hoxe tiñamos con bastantes problemas.